desa, esperemos que non sexa unha moda perversa que falábamos antes. 3 clientes foron a un chiringuito de Moaña, comeron todo o que quixeron, beberon aínda máis, pero cando chegou a hora de pagar desapareceron porque fixeran un coñecido como Simpa. Falamos con Ana Iglesias, que é a hostaleira afectada. Moi boa tarde, Ana. Hola, boa tarde, que tal? Nos ven, ti creo que non tanto. Contanos como foi esta situación. Non, a verdad, un pouco cansa, claro que afectada, pero bueno, son cousas que pasan e que xa de levar tantos anos xa sabemos que un en medio de tantos vai pasar. Claro. Sempre sucede o mesmo. Ana, isto penso que aconteceu esta mesma fin de semana, que foi o que pasou? Sí, pasou que, nada, era o domingo, chegaron 3 clientes, o domingo pola tarde, hai poucos establecementos en Moaña abertos, non somos un deles, somos asadoras, estamos sardiñas e así, bastantes cousas típicas, pediron de todo, os señores todo normal, pedindo de todo. Eu, cando leo as notas, a veces miro si son 3, si pediron de máis ou non, pero non me din conta neste momento. E cando fun a recollerlle, díxenlle si querían levar algo para casa, porque a min gústame que as cousas as leven para casa, porque así a comida dicen que está boa. Cando te levas a comida para casa, o sea, cando ofreces, eles queren a levar para casa, iso significa que lle gustou a túa comida. Claro. Por iso a min me gusta que a leven. Dixeron que non queremos nada, nada, cubatas, el licor café, nisto que 2 vanse, queda un, esa se pon impertinente, cos clientes, coa camarera, despois empeza a cambiar de sitio, máis ben pa que o botes, así non ter que dar explicacións. Digolle, bueno, sentaste aí e non molestes aos clientes. Senteino nunha mesa que temos que é común, donde moitos clientes que son conocidos, aunque veñan solos, sentanse nunha mesa triangular, senteino aí e quedou aí, pero bueno, despois decideu marchar, o meu camarero di, mira que marcha, eu vou detrás dele, a ver a onde vai. E o tipo, como estaba en baixa forma, claro, de tanto comer e beber, non podía andar. Chegou un punto e se tuvo que sentar. Meu camarero aproveitou para chamar a policía local e que os identificaran. Carai, pero vaya película, que non só marcharon sen pagar, sino que molestaron incluso. Claro. Sí, molestaron. O sea, chamaron a atención, normalmente ao revés. Non, normalmente ao revés, a xente que fai isto trata de pasar un pouquiño desapercibido, neste caso nin sequera. No. Esta é xente especialista, o sea, que vaya a por que lle callas mal e que os botes do local para que non lle cobres, entendes? Para non facer follón. Porque eu xa teño casos deses, a ver, é que nos xa tiñamos que ter un máster en psicología. Xa tuve un caso cando nas festas do Carmen empezaron a molestar, isto non queremos, isto non, para irse sin pagar, despois decir, pois non vou a pagar, e se queres toma a Guardia Civil, claro, en plenas festas do Carmen, coa procesión que che pasa pola porta, e non vas chamar a Guardia Civil. Pero, entonces, claro, Ana, eles aproveitan. E a canto, polo que dis, comeron e beberon, sobre todo beberon, canto quixeron, canto deixaron sen pagar, canto era a conta? Uns 132, non recordo ahora exactamente, 130 e algo, non recordo exactamente, teño tique ali, teño que presentar a denuncia, pero bueno, co traballo que hai, ainda non tiven tempo de presentar a denuncia, que non sei se vale de algo, e teño que falar co asesor, porque o tique está ticado, a ver si podo non declaralo ou en moroso, saber como fago, porque eu agora teño que declarar eses cartos. Inda por riba. Inda por riba. Claro. Ana, colleunos, identificounos a policía xa. Sí, identificounos, pero nada, non lles poden facer nada. É que eu alucino. A nós, os hosteleiros, venos aquí calquera, métenos unha multa a policía local por cerrar tarde, por non sei que, ou unha folla, e deixate a temblar, pero isto sin nada. É que te deixan a temblar por calquera cousa, pero esta xente nada. Sabes, sentidivos desprotegidos. Ben, Ana, eu penso que, claro, ela decía que dubida se denunciar ou non, porque intúes que non va a recuperar os cartos, pero, ao fin e ao cabo, creo que para que non se volva a dar este caso, sí que compre denunciar. Para que conste a denuncia. Claro que nos sentimos que non vai valer de moito, pero, evidentemente, temos que usar o noso dereito e denunciar.
que non é xusto. Bueno, pois pasa como os ocupas, que llevamos a facer? A base de protestar e denunciar, as cousas arreglaránse. Porque cando unha persona, por exemplo, colla a Guardia Civil con alcoholismo, fai un suicio rápido, pero a estes nin rápido nin lento, vamos. Pois, Ana, deixaronlo marchar e punto. Agardemos que non che volva a acontecer e, ademais, estamos falando contigo, parece que xa nos coñecemos de toda a vida, parecenos un amor por como falas do teu local e, ademais, dos clientes e da súa comida e o galla que non te va a pasar. Temos que ir visitarte, Ana. Ana. A maioría moi amables e gardan de min, sempre dos meus camadeiros. É un sitio moi familiar a maioría deles. Pois que non volva a pasar, Ana. Moitísimas grazas tamén por contarnos o sucedido, que, por desgraza, non é a única hosteleira que está a acontecer prácticamente a diario en Galicia. Unha aperta, Ana.